Dime o teu nome e os teus apelidos. Luz Torrente Miguéns, Cantos anos tes? 40. Cando naceches e en donde? Nacín o 6 de setembro de 1977 en Padrón. De onde partiches? Desde Padrón, E o teu destino cal foi? Suiza. Cales son as razóns da túa marcha hacia Suiza? Pois marchei por estudios. Como foi a túa experiencia migratoria? Pois a experiencia foi maravillosa, a experiencia de coñecer lugares, unha cidade distinta, un país distinto. Tes algunha experiencia positiva e negativa? A negativa, o complicado ao principio do idioma, que me costou un pouquiño, pero despois a positiva, a experiencia de coñecer xente nova. E ti como ves o panorama actual respecto á migración? É un pouco injusto que a xuventude de agora teña que emigrar, porque aquí non hai moito traballo en España, e ter que deixar a súa familia.